O peche desta avenida será efectivo a partir do xoves, así o anunciou o seu goberno municipal. O Concello de Pontevedra comezou a instalación destes morróns entre Pastor Díaz e Palamios, así como tamén na entrada ao estacionamento de Montero Ríos. O obxectivo desta medida é facilitar a entrada e saída dos alumnos deste centro. Ademais, con esta decisión, os estudantes contarán tamén con maior espazo durante os recreos. Pareceme unha boa idea porque é un centro moi numeroso en alumnado polo tema do COVID para que poidan estar, manter a distancia de seguridade. Pareceme unha boa medida, así que é certo que é unha rúa moi concurrida aquí en Pontevedra, polo tema do tráfico, pois pode ser para os cidadáns un pouco engorroso, pero creo que é necesario polo tema das circunstancias que estamos vivindo actualmente. A mí me es indiferente, y si tienen más espacio para estar más sin que se peguen, que es lo importante. Bueno, no sé cómo será para el tráfico a la ciudad y ya es diferente, pero para los peatones. A mí me parece bien, porque a la hora de la salida, o si no los padres se aglomeran mogollón los niños, ¿sabes? Yo creo que está bien. Igual que en las Doroteas, deberían hacer justo delante del cole, cerrarlo, porque pasan los coches y al final los padres tenemos que aglomerarnos todos ahí. A pesar de que esta decisión foi tomada para facilitar o cumprimento dos protocolos COVID, moitos pontevedreses creen que un paso máis cara a penalización definitiva da avenida. De ser así, os grandes presudicados serían, sen dúbida, os repartidores. É un desastre. Nós como repartidores, pois, vémonos moi afectados, claro. Aquí, para o reparto, cortarem as calles vai prejudicar bastante. E varias calles, que aquí só se preocupa tamén cos peones, mas a mercancía faz falta chegar aos locales para que os peones teñan mercancía e tomar café, e tomar algo. Hai que servir os clientes. A verdade, están cerrando todo polo centro, non hai xa para onde ir, pero bueno. Absurdo porque no vale de nada. Los chavales no se van a quedar aquí en el recreo unos con otros, irán al centro y eso no conseguirán nada. Es un lío, porque hay que dar ahora toda la vuelta a Pontevedra y entonces es un follón, pero bueno, si es por el bien de los chavales habrá que aguantar. Polo de agora, o Concello de Pontevedra asegura que esta decisión tomouse con carácter permanente e indefinido. Ademais, o goberno local non descarta estender esta medida a outros colexios da cidade.